como que empezo eu Se che parece, empeza ti, despois falou un pouco do programa. Do tema máis técnico. E despois podemos ensinar o Anakin no vídeo se ao final. Eso te lo digo. Sí, un minutillo. Sí, bueno, pois bo días a todas e a todos. É un placer recibilos na Diputación de Ourense. Gracias aos medios por estar presentes, que é importante para dar difusión a este proxecto. Dar as grazas a Valentín García por acercarse hasta aquí a presentar o proxecto e a Xunta de Galicia e a Rosabel de Nos Televisión por esta produción que agardamos vai ser todo un éxito, dada, bueno, pois todo o que vin ata agora, pois é todo satisfactorio. É un placer presentar un documental sobre a figura de Vicente Risco, e ademais gravada no Teatro Principal de Ourense, na Rúa da Paz, na rúa da casa natal de Vicente Risco, o sea que todo veu rodado. E, bueno, pois para a Diputación de Ourense, pois na súa liña de manter o legado dos nosos grandes, como dicimos, pois é un placer enorme pois que a figura de Vicente Risco pois quede novamente reflexada para as novas xeracións. Eu sei que é unha produción novidosa, unha narrativa moi cuidada, unha fotografía moi especial, unha iluminación moi cuidada. E, bueno, dar as gracias a todo o equipo da productora, a todo o equipo do Teatro Principal, por suposto, que sei que traballaron man a man, e, por suposto, a Xunta de Galiza tamén de apoiar proxectos como este. Así que moitas gracias a todos. Moi ben, pois moi bo día a todas. As grazas son da nosa parte, non? Eu quería comezar agradecendo á Deputación de Ourense todo o apoio amosado para que este programa que hoxe presentamos, Os Trazos de Risco, poidera ser unha realidade e hoxe estemos aquí presentando, e tamén, por suposto, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, o Secretario Xeral Valentín García, que hoxe está aquí porque este programa é un programa que lanzamos co apoio institucional de ambas as dúas institucións, da Deputación de Ourense e da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta. Grazas de verdade. Bueno, Os Trazos de Risco é un programa audiovisual formado por 5 capítulos de conversas a través dos cales diferentes persoas que foron investigando, estudando e que teñen algún tipo de relación con Vicente Risco, nos dan a coñecer un pouco máis esta figura. Este ano cumpriuse xa o 140 aniversario do nacemento de Vicente Risco, co motivo de celebración desa efeméride, quixemos lanzar este programa para revisitar un pouco esta figura de Vicente Risco e poñer novamente sobre o foco aspectos que igual non son tan coñecidos e outros que sí que o son. A través deses 5 capítulos vais abordar a figura de Vicente Risco desde diferentes perspectivas. O primeiro programa estrearase este sábado, o día 23 de novembro, na canle de YouTube de Nos Televisión, en aberto para todos os públicos, como sempre facemos nós, porque ao final o que queremos é que os nosos contidos poidan ser accesibles para a maior cantidade de xente posible. Ese primeiro programa que se lanza este sábado está protagonizado concretamente por dúas mulleres que son referentes na investigación de Vicente Risco, son Patricia Arias Chachero e Iria Friné Rivera Vázquez. Eles van a abordar a figura de Vicente Risco desde a perspectiva das artes en concreto. A partir de aí, todos os sábados até finais de ano estrearase un novo capítulo deste programa e por el pasarán persoas como o profesor Bieito Iglesias, o politólogo e historiador Sergio María Rodríguez Álvarez, a actriz Isabel Risco e o investigador Luis Martínez Risco, que se dá a casualidade, ademais de que ambos son sobriños netos de Vicente Risco e, polo tanto, poden tamén aportaron nas gravacións unha perspectiva tamén desde o punto de vista familiar e biográfico. Polo programa van a pasar tamén Castro Vicente e Afonso Vázquez Moxardín, que van a dar un pouco a perspectiva da espiritualidade en Vicente Risco, e tamén pasan polo programa Valentín García e a presidenta da Fundación Vicente Risco, Celia Pereira.
bueno, ao final son 5 capítulos para lograr ter unha imaxe global deste autor que tanto significou para a cultura galega e que queremos poñer de novo no foco. O obxectivo tamén é crear un novo material didáctico que poida ser utilizado tamén nos centros de ensino e que ao final pois o profesorado galego pois poida tamén botar man como material galego que é. Nada, grazas por todo e agardamos que sexa visto. Moi ben. Pois moi bo día, tal como xa anticiparon as voces que me precederon no uso da palabra na mesa, hoxe presentamos unha peza audiovisual que queremos de gran calidade, por moitas cousas, non só do punto de vista técnico, senón que a conmemoración do 140 aniversario de Risco o que nos leva a ter que facer unha perspectiva de quen foi un dos grandes arquitectos da Galicia moderna, cando menos do pensamento galeguista e mesmo do pensamento nacionalista da Galicia moderna. Risco é o gran intelectual da xeración nós e é quen articula todo o soporte que lle deu estrutura a Castela, ao Otero Pedrallo, a tantos e tantos que de algún xeito escribiron as primeiras páxinas do galeguismo que hoxe coñecemos como tal. Este papel de Risco non sempre foi ben visibilizado, non sempre tuvo toda a visibilidade que merece. En este sentido, o proxecto presentado por nós e apoiado pola Deputación de Ourense e pola Xunta de Galicia, eu creo que vai levar ao gran público dunha forma moi distendida pois o pensamento e a obra dun autor que moitas veces non é fácil de ler, moitas veces non é fácil de entender, debido á súa complexidade, como digo, debido á súa profundidade analítica da sociedade e de moitas máis cousas, ainda que logo Risco foi moitísimas máis cousas. Eu recordo con moitísima gratitude o momento que pasei no teatro principal, pois neste caso que a mí me tocou con Celia, pois a cantidad de cousas que saíron. Risco tamén era un señor xoguetón, Risco tamén era un home que lle gustaba xogar cos nenos, quer dizer, tamén demos esa visión do Vicente Risco máis humano, porque o era, ainda por riba, unha persoa que empezou moi cedo e tivo unha longevidade acentuada, co cal nos deixou un montón de aspectos que analizar del e que coñecer del. Risco é un dos grandes personaxes da Galicia moderna, un persoeiro de primeira magnitude, un ourensán da parte de corpo enteiro, que preferiu quedarse en Ourense antes que dar o paso, digamos, a marchar a Compostela, que puido telo feito, ou a outros moitos lugares, debido á súa altura tanto académica como intelectual, pero ele optou por ser un señor de Ourense. E iso tamén lle valeu a hora de reforzalo, de blindalo, cando os tempos viñeron mal dados para toda a súa xeración. En definitiva, moitísimos aspectos dunha vida e dunha obra apaixonantes que na Galicia moderna debemos coñecer, que debemos saber quen foi, que debemos saber que é o que fixo en cada momento da súa vida, porque Risco tamén tivo, como todo ser humano, e máis aínda cando vivimos moitos anos, por varios momentos, varias formas de escribir, varias formas de pensar, varias formas de analizar, e todo iso no medio tamén dunha etapa cronolóxica apaixonante. Esta xente viviu uns tempos onde pasaron moitísimas cousas e onde cambiaron moitísimas cousas, e a súa vida tamén é un reflexo desa sociedade galega do seu tempo, desa sociedade europea e mundial, porque ademais Risco, operando exclusivamente desde Ourense, foi seguramente da xeración nós o que tivo unha visión máis cosmopolita, máis internacional de toda canto obra fixo. Unha persoa que sabía o que estaba escribindo Rabira en Latagore, que sabía o que estaba pasando en Alemanha, sabía o que estaba pasando en Francia, sabía o que pasando, e todo isto desde Aurea, desde Ourense. E iso é tamén outro aspecto fantástico dele. Pois felicitar a nosa televisión por o que é a parte técnica de produción, que agora, como digo, que se verá en YouTube, en Movistar, en todas estas plataformas que, por suposto, no formato que está será replicado nas redes, en moitos máis lugares onde seguro que a xente, sobre todo pensando en chegar a xente nova, que a quen máis temos que chegar neste momento para fomentar o uso da lingua galega, a cultura galega, pois estar presente con un dos nosos clásicos. Podemos ver un anaquiño
para que o entendades, é o comezo do primeiro programa, do que se vai a emitir este sábado. Entón, por iso protagonizan as dúas mulleres que queres saber, porque é o comezo do primeiro capítulo. Programa, sino o comezo do primeiro capítulo. Sábelo polas cartas, polas referencias. Risco, de feito, nas cartas falaba sobre o tipo de películas as que iba a ver. Por exemplo, cando ele estivo en Berlín, no ano 30, el fora ver O Anxo Azul de Marlene Dietrich. E el, de feito, comentaba por carta, bueno, pensaba que era unha das películas máis tristes que el vira. Pois que curioso, que o teñades así tan documentado e tan seguro. Home, si, nas cartas, o sea, el se ve aí que el era un cinéfilo inveterado. Os inadaptados son, por definición, os insatisfeitos do mundo sensíbel, os amigos da realidade cotiá, os que procuran fuxir do medio que os arrodea. Daqui a concepción da arte como evasión. Isto foi, como decíamos, Pode ser como marcianos. Gracias a vos.